Somos Dani Cabo E Vieito Baliño. e isto é Non vale Furar. furar. Pois aquí estamos, de volta neste novo proxecto de Non Vale Furar. A que se acaba un proxecto totalmente ilusionante para nós e que ven cargado de novidades, Moitas novidades e un equipo totalmente novo, porque, bueno, levamos moito tempo fora dos terreos de xogo, nunca mellor dito, pero agora volvemos con máis forza que nunca, totalmente recuperados e, o que di Vieito, cargados de ilusión. E para iso, pois, xa, porque sí, imos a presentar aos que temos aquí con nós, a Adrián Mourazos e Eros López. Moi boas. Un vello coñecido. Un vello coñecido e un non tan vello coñecido que é Eros López. Aquí estamos, unha ilusión tremenda de poder comezar nun proxecto que eu seguía e agora, pues, estar aquí. Que bonito, que A bonito. verdade que un proxecto top a nivel Estatal, incluso. estatal, é dicir, pero internacional, eu creo que se queda incluso corto. Bueno, como podedes comprobar, temos un novo set de rodaxe espectacular. Estamos nun soto, pero está bastante guapo. Decorado de maravilla. A min, eu estou contentísimo. Temos non un sei. técnico que non se ve detrás das cámaras, Temos- porque está totalmente profesional, hostia, realmente. Sí, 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 Estamos sí. a tope. Temos un técnico detrás das cámaras, Dari, un auténtico fenómeno que estará controlando o tempo e, bueno, movidas clásicas de técnico. Que non é- Cousas que vos non entenderedes seguramente. Entonces, E bueno, como vai ser isto, Vieito? Que nos podes explicar deste auténtico proxectazo? bueno, pois eu creo que vamos a seguir un pouco na línea de sempre, non? Ao final, o fútbol ten que ir ligado ao humor e a pasalo ben e así vemos nosas cousas, non? Entón, bueno, da man destes auténticos fenómenos que fichamos para este novo proxecto, pois creo que vamos a facer as delicias dos aficionados do fútbol galego. E para iso estamos aquí neste podcast, que vai ser un podcast no que traeremos invitados, pois falaremos da xornada, falaremos de cousas destacadas e... En definitiva, isto vai ser o que fagamos neste novo podcast, que vai ser o mesmo de sempre, pero aquí nun estudio de puta madre, con auténticos profesionais ao noso lado, pero un poquinho de sempre, non? Cun gran equipo detrás, moi importante. Pois nada, empezamos con primeira división, sen máis preámbulo, sen máis dilación. E imos falar do que pasou este fin de semana. Temos moito que actualizar, porque chegamos con pouco de retraso. Vai a xornada 6 de Liga, na primeira, o Celta ven de perder. Non sei como bichedes vos o partido 3-1 diante do Atleti de Bilbao. Estivo fastidiado este fin de para o Celta. Bueno, ao final é un partido sempre complicado, non? Na Catedral, en San Mamés. A mí o que me parece máis importante, co que hai que quedar, seguro que se ten que dar a afición do Celta, é ca imaxe que se deu no campo, non? Ao final, a afición Celta, bueno, inclume, porque non sei se o sabedes, eu son un pouco de Celta. Forof. A afición ben, pois vimos de uns anos de pasalo moi mal, de moitísimos partidos que non se competían, si había 38 partidos na Liga, 15 non nos competías, é que non nos competías directamente. E bueno, creo que o feito de outro día perdeuse tamén contra en Villarreal, contra o Villarreal, Bo partido. pero compites. Entonces eu creo que ao final non vas a ganar todos os partidos, somos o Celta, pero creo que se está dando boa imaxe, que é importante. Sí, é que eu que debíamos comentar hoxe no primeiro día, penso que podemos comentar un pouquiño que foi este inicio de tempada con Giraldez, un pouco... final da anterior, ¿no? Claro, Sí. esa diferencia con Benítez que decía o de... Hubo Isto é polémica. unha maratón, Sí, Benítez é un fenómeno que decía el Celta, temos aquí apuntado, temos unha escaleta de puta madre, el Celta se está deshaciendo de los jugadores que les dije, non quisieron reconocer que tenía razón. Que opinades do bo de Rafa? A ver, Rafa, eu creo que tiña unha idea errónea do que podía ser este Celta. O equipo armou na base dunha defensa onde o líder era Unai Núñez. O sea, con todos O os respetos futbolista. Este fin de ganouvos. Sí. O sea, ganoulle o Celta, quero dicir. Digo ganouvos porque Eros... Tamén, Tamén. como ben Celtista. se viu no vídeo de presentación. Eu digo ganouvos. Pero eu creo que o camiño que quería o celtismo é o camiño que
que eu creo que pedía a institución é o camiño de Giraldez, no? Os chavales do Fortuna, da canteira tirando do equipo, ver a Hugo Álvarez, a Damián Rodríguez, a Hugo Sotelo con tantos galóns en primeira división, a xogadores como Alfon ou como Pablo Durán con oportunidades, a Javi Rodríguez que parece que leva 200 partidos en primeira, leva 5, como a quen di. Eu creo que aí está a base do éxito e do futuro do Real Club Celta de Vigo. Que bonito ver a Pablo Durán en primeira. Despois, a última vez que estábamos facendo non vale furar, estaba aí no Campus dando cera no Vero Boquete, agora en primeira división. Pasou do Porriño en preferente ao Campus directamente. Porriño, falaremos despois do Porriño que anda fino, Sí que foi un xogador, a verdade, esa é unha carreira destas que non se conta moito, ao final o tío aí. Meteórico, era a palabra. Ainda estamos esperando pola explosión meteórica de Cabo, pero eso chegará, no fútbol, chegará. Sí, claro. Este ano hai ascenso do Santiso en terceira autonómica, non? Sigue chamándose terceira autonómica. Terceira Futgal. Terceira Futgal é a dos Somozas. No, esa é a terceira federación. Bueno, xa vedes que Cabo non está. Estamos moi un pouco posto, oxidados, estamos un pouco. Vimos do verán, é complicado. Iremos curtíndonos, tranquilos. O tema, hoxe temos que facer unha predición para a primeira e segunda división. É o que imos facer, hai 3 equipos e é o que imos facer. Non sei se queredes seguir falando un pouquiño do Celta, se queredes facer xa as vosas predicións, se xa falaremos máis adiante de Giraldez e toda a movida, ou non sei, que queredes facer? Pois mira, eu non sei, eu creo que gustaríame dicir tamén, por exemplo, co tema de, bueno, que decía Eros do tema de Benítez e tal. Sí que é certo que, o sea, foi ao final saiu horrible, non? A experiencia de Benítez o paso polo Celta e demais. Pero sí que é certo que ao principio estaba convencido de que me parecía unha boa fichaxe, non? Eu creo que a maioría do celtismo, todo o mundo, despois haberá xente que dirá que non, que ele non pensaba, pero que realmente o Celta tamén necesitaba un proxecto este ano do centenario, un proxecto sólido, en principio sólido, sabes? Un proxecto que pudera ser sólido, con un entrenador importante, con xente que en teoría viña a ser a puta hostia aquí como se soe decir, como Luca de la Torre ou Cervi, pero bueno, fichajes que iron mal e que se vai facer, incluído de Benítez que saiu fatal. O que mellor saliu foi o himno, sen dúbida, non? O himno Zetangana, nominado aos Grammy Latino, a mellor videoclip. Que opinades de Zetangana como músico? Pois moi innovador. Que volva xa. Moi innovador. Que volva xa. E como celtista, que opinades de Zetangana? Voz celtista, creo. Voz celtista. Cantos celtistas se fixeron aí no centenario ao seu equipo? Pero que é mellor, celtista ou cantante? As dúas cousas. É que eu creo que para ser celtista hai que ser un pouco cantante, non é? Podes amocharnos as túas dotes de cantante? Cantante no sentido figurado. Pero sí. O sea, moi do nivel, eu creo. Bueno, nos dous ámbitos. Que vos parece se facemos a predición de que creemos que vai quedar o Celta este ano en primeira división? Que empezou moi ben, empezou incluso líder. Sigue moi ben. Sigue moi ben. Sigue ben. Hai boas sensacións. Boas vibras. Eu que son 9 de 18, non? Sí, 9 na casa. Logo xa fora da casa ainda creo que o Celta para pensar en máis ten que arranxar sí ou sí o problema que ten cos centros laterais, porque iso é hai un centro lateral do Celta, a min dame un infarto directamente, porque xa non ven de seguridade do porteiro, porque moita xente ao principio estaba insegura con Iván Villar, é que literalmente hai marcaxes que non existen. Outro día Guaita, os de Guruceta. Sí, decía xente en Twitter que o partido de Guaita chega a facelo Iván Villar e corría a sangue no celtismo. Pero sí que eu creo que se arranxas ese problema, soñar con Europa non é descabellado. Eros tira unha Europa. Eu tiro unha verde, unha Conference League, e ir a xogar contra outro, a saber, contra o segundo da Liga Gibraltareña. Que equipo complicado, seguro. Pa Celta sí. Pa Celta sí, todo é complicado. Pois eu é certo, o sea, eu para tirar unha
como se chama? Unha cábala, ou como se chama? Sí. Sí, Sí, que son argentinos. unha cabra. Unha cábala. Cábala. Sí, unha cábala. Pois eu creo que o Celta, falando do Celta, hai que ter en conta sempre os outros equipos, non? Como pasou estes anos, que nos salvamos gracias a que había 3 equipos sempre peores. Pois este ano eu creo que vai ir un pouco na mesma liña, non? Este ano parece que o Sevilla non vai estar ben, parece que o Betis non vai estar demasiado ben, hai algo máis por aí, non? Destes que están arriba, Real tampouco anda moi fina, parece. Entonces eu creo que se teñen que caer algún deses equipos para que o Celta poida aspirar a sexto, sétimo. Se non, eu creo que entre os 10 primeiros que debería, o sea, eu diría entre os 10 primeiros. E en caso de que non funcionen eso, Betis, Sevilla, algún destes equipos, pois colarse aí. Máis Ou a conservador. opción Copa do Rei. Tamén. Claro, eso casi son por outras fin. prediccións. Casi por ganar a Copa, Europa por aí. É que eu creo Sería que espectacular. Sería espectacular. eu creo que o que ten que aspirar o Celta é unha tempada tranquila, que non sufrades ata o final como os últimos anos. Penso que se vai dar, que non vai sufrir este ano por idea, por como sensación. A verdade te conta, cos puntos que leva agora o Celta se está medio salvado. Ten un cuarto, claro. É que ao final, é que é así de lamentable a primeira sí. división, o sea, Sí. agora mesmo o Celta gana 3-4 partidos máis, está salvado. O que decías, a Real, por exemplo, é un equipo que penso que sí que vai ir para arriba cando empece a funcionar un pouco. Pero sí, eu penso eso, que o Celta este ano que ten a Copa é unha moi boa opción, de feito, que sempre estades aí soñando ca Copa. Penso que unha boa opción é pasar unha tempada tranquila. A verdade é que sí que a Copa po Celta é como o Atlético a Champions, un pouco. Seguinte predicción. Pois eu son moito de Giraldez, ilusioname este Celta. Creo que para o espectador neutral hasta é bonito velo. Sí. Pero vou ser un pouquiño máis conservador. Creo que si se van salvar, non van pasar demasiados apuros, pero Europa queda un pouquiño longe. Pode que quede longe, sí. Eros o mellor que entouse un pouco. Ao final de tempada volveremos a repasar o que dixemos se o Celta... A ver, eu creo que eso, o sea, o principal problema é que o Celta é o equipo que máis goles encaixa. Un dos equipos que máis goles encaixa é, me parece que é con Las Palmas, non estou seguro, porque vin o dato en Twitter onte, que é o único equipo que non tivo ainda unha portería a cero. Así que eu creo que ese problema defensivo tense que arranxar xa para aspirar a máis. A Champions, incluso. No, a ver, azul, porque está Borja Iglesias a tope, está... Sí, pero sí que é certo, o Celta facía falta por lo menos un central e un porteiro, eu creo. Sí. A que porteiro ficharíades po Celta? Así... A calcara de primeira división. A Ter Stegen. Vale nos calcara de primeira división. Está libre Keylor Navas, creo. A min gustaríame Arnau Tenas, que sonou o ano pasado, Arnau Tenas bastante bon, sí. Titular ca España Olímpica. pero no PSG non albisca minuto. Non albisca, non? Está complicado. De feito, agora, non sei se viches outro día o partido de Champions do Paris Saint-Germain contra o Girona, xogou un tipo así moi parecido ao rollo Karius, cun... Biches? Non. Tipo rarísimo. Eu non sei, este tipo, parece... odio eterno full moderno. Claro, bueno. Eu vi no Encima eran dous de fútbol moderno, así que non. Bueno, pois nada, pois aí quedan as nosas prediccións do Celta. Pasamos a segunda, que senón enredamos que te cagas, Sí. O sea, imos a segunda división, imos 15 minutos, temos aí a dar co cronómetro. Imos co Depor e o Racing, non? Que tampouco comezaron moi ben, que se diga. Podemos dicir que empezaron mal, incluso. A verdade é que ten moi mala pinta, sobre todo, eu creo que máis o Racing, eu creo que o Depor ao final acabará saindo para diante. Ou acabaramos sacando, se non dá. Moi o teu pesar, non? Moi o teu pesar. Ou acabaramos sacando para diante, pero bueno, Sí. supoño que ao final é normal tamén, non? Ao final levan moitos anos fora do fútbol profesional e, joder, ainda que Mella lle máis un auténticos cracks mundiales, é necesaria unha fase de adaptación en segunda división e, bueno, estalles costando un pouquinho. Sí. Bueno, este fin de semana, Deportivo 0, Burgos 2, Racing 1, Albacete 4, na casa, os dous perderon os dous na casa. O Deportivo hai que dicir que pecha Román non pechou ben. Non tocou ben, non. A verdade é que non. A verdade é que non. Eu vexo, o meu problema co Depor está en que creo que Idiáquez ainda ten que axustar pezas na ofensiva. O sea, Diego Villares de lateral dereito, paréceme que... Eu entendo ese movimento, entendo os movimentos que quixo facer Idiáquez, pero ten que... Eu penso que é máis o que di Vieito, sobre todo o de adaptarse á categoría, non? De feito, xa foron laterales Mella e Villares, non? Tampouco me sorprende o de Mella lateral esquerdo, porque é un tipo que pode xogar de carrilero por aí e tal, pero... É que eu moito de extremo, o sea, segunda vez, sí, pero...
Eu tampouco vexo tanto de extremo, vexo máis de carrilero, de lateral, de verdade. É que de carrilero eu creo que como É unha máquina. terceiro É que- central É que eu fiable. a min pareceme máis, porque creo que eu que sei, non sei. Creo que a súa forza é máis o físico que o mellor desborde, eu que sei, 1 para 1 e así. Cóstalle máis, eu creo. Bueno, Eu creo que lle dá mellor chegar desde atrás, con metros, sabes? A min que gusta ten máis. moita potencia, a mí me pareceme que desborda ben, Eu o Desborda ben, contexto... pero con metro, cando ven carreira. moi diferente a Jeremai, eso é certo. A min gusta máis Jeremai, Que houve este verán? Era europeo mundial. Europeo sub-19. Cuidadito, Mella. Mellor espectáculo, Cuidadito. a nivel Pero, estamos falando. pero, sabes, ao final Hai contextos e contextos. Sí, aquí venche un tipo de 33 anos do Albacete central, mendache unha hostia. José de Lofeo eran fenómenos, estaban nos Sí, fenómenos. claro, por eso hai que dar Al final tempo. hai que, a primeiro non valía. Hai Eu que- creo que Ese con eses futuro tres Balón de Oro, centrales- eres. Sí, uf. Gese. Eu creo que con eses tres centrales tamén lle das máis espacio a xente de arriba a poder adaptar a Mario Soriano, mellor telo caído a banda, inda que a min gustame media punta. Gusta vos Mario Soriano, sí. A min é un xogador que me mola. Moi bo xogador de balón. Polémica, non, este fin de semana, porque puxo caras ou non sei que, non? Non o vi, pero tampouco me sorprende. Xogou pouco, creo que puxo caras no vestuario, no banquillo. non sei. Tamén xogou pouco Pecha Román. Pero non houve queixas. Bueno, que vos parece se predicimos non falamos nada do Racing, pero ahora nas predicións falamos un pouco dos dous. Empezamos polo D porque vai un pelín máis arriba. Estamos dous en descenso, se non me equivoco, Sí. non? Non te equivoques. É dicir, o Depor leva 4 puntos. Sí. Que o único partido que gañou foi contra o Racing. Efectivamente. E o Racing leva 3 puntos, 3 empates. Sí. Vale. Eros, predición dos dous. Se vanse salvar ou non? Hai ascenso ou non? A ver, eu creo que o Depor que se vai salvar non vai ir a playoff, pero eu creo que é un ano no que te tes que asentar nunha media tabla, pode ser media baixa, media alta, pero ao final a segunda división por algo lle chaman a hipertensión, o sea, Joder. o Racing sí que eu creo que as vai pasar bastante máis canutas, porque Moito cambio, non? non sei, De sí. equipo. Sí. Vieito, ti que opinas? Pois eu penso prácticamente o mismo que Eros, a verdad. Creo que o Deportivo lle vai costar, bueno, lle está costando xa adaptarse un pouco á categoría nas primeiras xornadas tal, pero creo que ao final que vai ir para arriba, non ten, sobre todo polo, bueno, a xente que ten a masa social e todo, a banca, bueno, ao final todo suma, non? Todo suma. A par que o Celta, non? Están aí. Sí, máis ou menos, sí. Bueno, eso creo que ao final acabarán salvándose. Non sei se lles dará para meterse arriba, eu creo que non tamén como Eros, porque ao final se tes un inicio así, a segunda é complicada. Hai moito equipo, sí. Pero claro, é complicado. E despois o Racing, pois tamén vexo un poquinho máis complicado, mellor. Por eso, porque houve moitos cambios, ao final é un equipo que tampouco está sentado na categoría, porque aínda que a temporada pasada foi moi boa, son un recién chegado, sabes? Bueno, van ter posiblemente complicado, pero bueno, esperemos que poidan manter a categoría os dous. Mouti, que opinas? Eu creo que o Racing se vai manter. Non vai ser unha tempada como a pasada, pero eu creo que se vai manter. E no caso do Deportivo, eu aquí sí que tiro para arriba. Creo que non vai ser ascenso directo. O Depor ten malos recordos con playoff últimamente. Sí, pero creo que pode estar aí a cousa. É que ti non ves como son. Están en descenso e están falando de ascenso. Sí. Aí Despois da segunda volta do ano pasado non queda outra. É unha tripla, Eros dixo que, bueno, o Celta está aí a 2 puntos de Europa ahora mismo. Sí. Pero bueno, é un triple que a final de tempada veremos. Creo que hai marxe de mellora, entón. Sí, aparte hai que ter en conta tamén o que pasou ano pasado, non? Que foi unha cousa, era outra categoría, pero era unha cousa tamén, que o Depor estaba defenestrado ao principio, ao final, pois, sacou o partido idiota. Ao principio era idiotez, ao final acabou sendo idiáquez. Non sei se vos acordades. Sí. Tipo listo, Idiáquez. Sí. Moi Fixo ben, Principios de oro. Sí. E o tipo tuvo que aguantar unha presión ano pasado ao principio que non era nada fácil. Non é fácil ser entrenador do Depor chegar co objetivo de ter que arrasar e empezar así como empezou. Iso é moi complicado. Sí. E ao final levantou o equipo e, non sei, moi meritorio, verdad. Pois eu vou na mesma liña que vos, confío un pouco máis no Racing, a pesar de que ten un equipo moi diferente o ano pasado, sigue un pouco, para min Parralo é a clave do equipo, ten que buscar as chaves para dar ese bo adestrador. Ese clic, non, que lles permita sumar. A Malata vai ser clave e o Depor eu penso que vai ir para arriba, porque cando os xogadores empecen a adaptar a categoría, moito chaval novo, tal. Eu penso que o Depor vai ir para arriba, non vou dicir que... Canto para arriba vai ir o Depor. Móllate.
Vou dicir que Claudio Bobú vai marcar. Hostia, sabes algo de Claudio Bubú, por certo? O que? Estará xogando por aí no lugar. Tirarías ou? Bobú está... Espero que sí, polo vendo fútbol. Estará nun retiro espiritual. Que... Sabe de onde está. Bueno. Estará con pionesista por aí. Nada, pois... Sí, nunha finca portuguesa. Pois sí, ó. Comenda ayahuasca. Nada, eu penso que o Depor vai ir para arriba e o Gallá este en playoff. Non se mollou moito, non? Pero... Claudio Bobú está no RC Calais da Regional 1, sexta categoría do fútbol francés. Bueno, sigue intentando cumplir os seus soños, o de Claudio Bubú. marcar goles, aínda que sexa en preferente francesa. Sí, sí. Pero bueno, Bueno, pois... que moi... había que enterarse dos gols que leva. Sí. Hostia, podías Incluso ir- entrevistalo. Sí, un seguimento de Claudio Bubú. No, pode ser. no RC Calais eu Home. creo que o departamento de prensa vai ser benévolo. Sí, pois sí, podíamos miralo, Sí, E sí, digo a ver. totalmente en Sí, sí, serio, no. falar o seu paso polo Depor, polo Celta, un tipo que estivo nos dous equipos. Certo, certo. Joder. Que ao final é o protagonista de tenías que haber tirado. Como É queremos. verdade. Claro. Deulle unha Europa League ao Manchester, hai que acordarse disso. A Mourinho. A Europa, A Pogba. o triplete europeo de José Mourinho Foi é gracias a gracias a Bobú. Claudio Bobú. Manda caralho. Bueno, Unha os efectos mariposa. contribución á historia. Son de os Claudio. efectos mariposas e estas movidas. Cuidado. Bueno, pasamos entón a primeira ref que liamos. Correcto. Estes podcasts van ser super densos. Esta era visto que iba a ser unha chapa terrible, Sí. facéndonos a nós. Sí. Pero bueno, levamos 22 minutos a punta Dari dende a recámara. Dice ben, está bendito recámara. Entendeuche todo o mundo. Bueno, sí. imos que a primeira ref onde os equipos tampouco empezaron moi ben. Os galegos, os 4 galegos que hai, Arenteiro, Lugo, Ourense Clube de Fútbol, Celta B, este fin de semana, 2 goles entre os 4 equipos, os 2 goles do Arenteiro. Imos repasar os resultados un pouco por riba, se vos parece, e despois pois comentamos así Pareceme un ben. pouquiño. Nada, Ponferradina 1, Arenteiro 2. Moito mérito. A verdade que Moito mérito. Home, gañar nun campo como O Toralín. O Toralín, é verdad. Que Sí, señor. cantamos en Balaídos, o Toralín é un futbolín. Por certo, recordo eu ver un partido de local en Balaídos perder 0-4 ca Ponfe. É que a En segunda Ponfe- división. Dios. Un histórico a Ponfe. Vai tempo. Con Yuri por aí. Non estaría Yuri aí. Pode ser, non Bueno, sei. sí. A verdade que non me acordo. Cantos anos ten? 63? Non sei, xogou 40 anos no mismo. Novo dianteiro do Rayo de Barcelona. Joder, no Pontevedra. Sí, está no... Ah, claro, no. Fichou pola 15, Nós creo. desas cousas non falamos. Nos somos xente seria. Como debe Serísimo. Bueno, Pois o sí. Arenteiro. É unha victoria balsámica, non? Curioso que marcou Mangel o primeiro gol, que está este ano por primeira vez no Arenteiro. O ano pasado estivo na Ponferradina, onde non tivo minutos, este ano, paz. É a lei do ex, eso. A lei do ex. Será Mangel, non Mangel? Mangel. Miguel Ángel. Mangel. Mangel como... Sí, Como amigo do Rubius. o amigo do Rubius. A mellor... Non conozo. Eu tampouco. Joder, Eu- que pouco estades enterados do YouTube. de Afortunadamente, sí. Pois ollo, con Ángel este que parece bastante bon. Chegou a estar, creo, en Canteira Deportivo, despois Oviedo, debe ser das tuyas ou por aí, pero pinta ben ese chaval. E despois marcou Baselga e moi bo partido do porteiro do Arenteiro, o noso colega Diego García. Sacou un par delas, É e pequeno, pero é demasiado bon. tivo unha lesión importante o ano pasado, se non recordo Sí, mal. Por enriba, é que... Non fora contra o Depor, podía ser. No, Contra o Depor xa non estaba, que foi cando Pablo Brea non puido No, xogar e pero- tivo que xogar Diego Rivas. no de local. Ah, no, fora contra o Barça, Exacto. veo unha movida así, non me Pode acordo ser. xa. Comenta Darío dende detrás das cámaras, sabe contra quen foi. Foi Barça. Foi o Barça. Nada, o dito, moi ben Diego García, a verdad, Sí. e o resto de equipos, pois non sei se queredes comentar. Tengo moito mérito Arenteiro, pero o resto... Bueno, o Arenteiro estaba Javi Rey no banquillo da Ponferradina e Germán Novoa tamén como titular na Ponferradina, que levouno con el. Moi interesante. A Germán Novoa lévano sempre con quen está. Sí, Xa pero- Fran Justo levou no seu día. É que Fran Justo, é que recordo cando entrevistábamos que decía, eu levaría comigo a todos lados a Germán. É E que eu dixera, creo que é un pouco destes xogadores que é como un pouco a Continuación a do continuación do entrenador, míster Sí, no campo. e ademais debe ser un tipo cojonudo, entón. Mandara tamén supoño que sí, sí. fallanos ao principio de Non Vale Furar. Recordades que fixemos un vídeo de Navidad e el mandou un vídeo aí en plan, que pasa, chavales? Que pouca vergonza, acórdome, Sí, perfectamente. histórico, un grande Germán, se nos estás vendo, Sí, un sí, saúdo. E despois nada, o resto de equipos, pois aí Eu tedes, o creo Lugo, que hai que Ourense. comentar do Lugo, non sei se vistes as imaxes. Hai un gol que Sí. eu non entendo se pita man, se pita fora de xogo, non o podo entender, pero é gol.
Sí, gol de John Cabo, Mires o como meu primo Cabo. Mires como Houve mires. moita broma, Sí, Esa John redacción Cabo, do porque programa. non xa de fai anos teño botado un ollo a John Cabo, canteira atlética, John primo Cabo. meu, joder. De cena de Navidad, por aí, non? Sí. Eu o Lugo vexolle un gran problema, que é que Falta o de gol gol. é A materia inexistente. Creo que levan un gol, pode ser. Non progresa Creo que sí, adecuadamente. o gol o día que gañaron. Pero algo que me fastidia, porque eu tiña esperanza en Lolo Escobar en este Lugo, un Lugo que prometía un bloque defensivo increíble, sin O ten. encaixar en toda a pretemporada. E sigue, Pero está faltando. Sí. Martín Ochoa ese ainda non dente, mollou, ese falta colmillo. la cobra. Colmillo. Faltan agora os dous Ai, fichaxes de final de mercado. A ver se lle dan ese. Que nacionalidade ten a Cobra? Mexicano, pode ser? Ou Un que? era paraguayo e outro argentino, Argentino. xuraría, pero A Cobra, estaremos atentos á Cobra. Pero bueno, eu creo que o Lugo ten esa materia pendiente e hai que ver si Tino Saqués ten paciencia. É unha pregunta que despois nos casca. Eso vai ser un problema, me parece. Pobre Lolo. É que ao final o Lugo tamén leva uns anos Loliño. que, non sei. Parece que leva uns anos como un pouco raros ou, non sei, en caída libre casi. Sí, eres máis eu, sabémoslo de primeira man, pero Leva 3 ou 4 anos complicados que, joder. están cambiando cousas. Pero non sei, vos realmente cal pensades que é o nivel deste Lugo? En categoría, refírome. O sea, Primeira refe, correcto. a que debe aspirar o Lugo? Se o Lugo tivese unha boa estrutura detrás. No, pero o Lugo A túa é o Lugo. que é. O sea, Rajando, No, eu Eu son- con eles, ti eu- verás o que dis, amigo de falaba igual, a ti o Lugo. a min o Lugo, pois a min o Lugo gústame, son incluso teñolle moito cariño e por eso cando ti Non se cando ti nota. lle tes cariño a un colega, ti critícalo, dille, Está oye, certo, está certo. deixa a festa, estáche facendo mal. Pois o Certo. Lugo igual, ten que deixar a festa. Gastas un irmán que só lle pode pegar. Saliche moi ben, Sí, hombre. Hombre, A ver, eu nos creo jode. que o Lugo vai ter un problema gordísimo esta temporada, que vai ser a fase nacional da Copa Federación. Son 3 partidos entre semana para meterte na Copa do Rei, para que che veña un primeira, que van repercutir na enerxía dun equipo que non está sumando en Liga. Como ano pasado. Parecido, co Atlético. Básicamente, eu creo que este Lugo, como máximo, como o tope que lle vexo eu, é ir a por ese último posto, penúltimo posto de Copa do Rei, que de clasificación directa, se non están os filiales aí de por medio. Bueno, se están os filiales e pode entrar algún máis, ese eu creo que é o máximo do Lugo, senón temporada como o ano pasado. Xa faremos predicións pa semana que ven, pero pode pintar mal o Lugo. Depende. Depende. É que o Lugo é un club que eu creo que tampouco nunca sabes moito o que pode pasar, non? Capaces do mellor e do peor. Claro, Pode pasar, sábelo, que bueno, xa, Despidos. pero que non sabes cando pode pasar. É o que quería dicir. Dani Galán, ao mellor ahora mismo xa é entrenador do Lugo, nunca se sabe. Que hai que decir unha cousa do Lugo. Estáse facendo moi ben agora o tema canteira, media hora levamos de programa. Digo, unha cousa que está moi ben do Lugo é o que están facendo ca canteira, que ficharon a David Páez como director de canteira e están traendo moito David Páez, gran sarriano. Sí, exactamente. Está facendo moi ben, fichando xente nova moi interesante da terceira, está chulo. Bueno, pasamos un pouco de puntillas. O fillo de Raúl, que falaremos despois que estivo no Couto. Ollo, o señor Raúl González Blanco. Pode ser, porque por Borja, non, supoño, polo entrenador do Ourense, digo. Polo fillo de Raúl que está xogando no Polvorín. A que non sabías eso? Non sei se está xogando, pero debe ser un máquina o fillo de Raúl. En plan, debe ser O pai seguro. Home, sí, pero debe xogar ben. Cantos anos ten, sabemos? Non teño Raúl, claro. 50, por aí anda. A ver, é do 77. Miramos outro día, non? É do 77. 77, Dios mío. Está feito un chaval. A ver, hai que contratar co fillo de Raúl. Ou Para con que Raúl. Ollo, co fillo de Raúl, Raúl xa non está en activo. Sí, é máis interesante, claro. Sí, ollo,
Podíamos consultar eso. Porque virán invitados, a non vale furar. Pasamos un pouco de puntillas por Ourense Club de Fútbol e Celta B, que tampouco que a Moravieta 2, Ourense Club de Fútbol 0. Tivo de Renso de todas as cores, que vimos moi máis eu o resumen, estábamos vendo xuntos. Ata un penalti. Sí, errou un penalti. Tirou no duro, Sí, pegoulle furado. Furón. O furón de Renso. Xa temos un apodo. No, pero non estivo atinado. No. Pero xenerounas. E despois o Celta B Unionistas 0-0 tamén en Balaídos, retransmitiu na televisión de Galicia, bueno. Eu sei que o dos finais non debían xogar, xa debía haber Liga de Filiales, eu creo. Eu penso Falarémolo noutro podcast, trataremos ese tema de... Sí, porque pode dar para... Sí, largo e tendido. Para varios podcasts. Eso danos para hora e media. Sí, tranquilamente. Así que nada, deixamos o mal inicio dos galegos na primeira ref e pasamos á segunda ref, que 3/4 do mismo casi, o inicio dos galegos. O inicio dos galegos, cuidado, en terceira ref porque son todos galegos e algún tivo que empezar ben, pero se non... Home, algún empezou moi ben. Sí, algún... Temos por aí do CB Gran Canaria, do Club de Baloncesto Gran Canaria. Club Baloncesto Sarria. Bueno, Sarriana traeremos pronto. Imos pasar tamén de puntillas por segunda ref. Eu penso que comentando un pouco os resultados e a situación do Compos arranxamos, porque xa teremos máis tempo noutros podcasts, penso eu. Entón nada, comentamos Pontevedra 2, Fabril 1, nun derbi que creo que o Pontevedra tivo un menos, se non me equivoco, acabou remontando o gol inicial de Kevin Sánchez. Compostela 0, Langreo 2, aquí hai de que falar. Llanera 1, Coruxo 2, ollo a remontada do Coruxo, tamén podemos falar dela. E Bergan 1, Numancia 1, bastante ben o Bergantiños, moito mérito. O Numancia gañara todo, siguen primeiros de feito. Estivo a punto de gañar o Bergantiños. Eu creo que vai ser un punto que se recorde. Mola moito o Bergantiños, a verdad. Non sei que opinades do inicio do Compostela, da remontada do Coruxo. O Compos, que lle pasou ao Compos? Non sei, eu creo que o Compos que lle pasa un pouco que o que falaba antes do Lugo tamén, que leva uns anos nunha dinámica horrible. A ver, tampouco sei porque non estou no clube, pero bueno, que se comenta moito é que teñen como o clube medio secuestrado, non? Hai xente que sí que está no clube. Hai xente que o di. Hai xente que sí que está no clube. Como? Hai xente que sí que está no clube, aquí sentada incluso. Sí, é certo. Bueno, pues terá que será o máis, pouco máis controla do tema. Como ves o adestrador do Infantila, como ve o Compostela dende dentro? O Infantila, moi ben, moi ilusionados. O equipo que ilusiona. Sí. No, que pasa o Compos A? O Compos A, o primeiro equipo, digamos, ten unha mestura de veteranía con xente nova, moita xente nova, creo que se nota, e os Casas, os Antas, os que levan aí moitos anos, eu creo que van enderezar un pouco o que é o rumbo. Deberían. Creo que hai equipo e o corpo técnico ten enerxía, ten ganas, son novos. Eu confío no Compos. Podíamos traer a Pablo Antas ou Álvaro Casas. Molaba, para falar do Compos, ou os dous. O que pasa é que temos uns micros limitados porque poden ir en tándem, non hai problema. Sí, poden ir no mesmo micro. Bueno, xa miraremos. Pero sí, eu estou de acordo con Mou, ese rollo de que ficharon moita xente nova, moitos que prometen moito, incluso apostando por Hugo Matos, que Hugo Matos leva a 10 de ensanlaza. Claro, leva o número 10, que eu que sei, Galón. Un pouco polémico tamén, non? Hugo Matos. Non sei, po chaval. Sí. Por que é polémico? Non sei, eu viña algún partido, algo polémico sí que é, non? Gustalle a Tangana, Gresca? Eu creo que sí, eu creo que é un xogador que podía estar en segunda división, en primeira, digo de verdade. Tío, a mí me parece buísimo. Sí, eu conozo desde que era chaval, o sea, é da zona de Sillada, pode ser, por aí. Non sei se será de Sigüeiro. Non sei, pero eu, joder, de velo xogar en División de Honor e así, tal. Sí. Eu creo que o tipo podía ter unha calidad para xogar máis arriba. É que non o pensaron moito a hora de subilo. Digo de verdade. Mola. A mí me parece buísimo. O que pasa é que eso sempre se dixo, non o conozo, pero sempre se dixo que, bueno, se non coñeces non opines. Xa, pero que conozo amigos que xogaron con ele, dixeron eles. Bueno, veremos como si podíamos traer o Gomatos tamén. Así preguntamos se está todo de verdade. Imagínate que empeza a romper micros en plan que se o traemos e nos rompe todo isto. Non Hugo Matos. Bo tipo. Eu confío en Hugo Matos. Ti fasle pelota a todos, se veñen. Eu ao contrario, está poli mal. É que isto está atuado totalmente. A Claudio Bobú facemos unha estatua. Molaría traer a Bobú. Ou a Bobú e Hugo Matos para ver se pelexan. Se Pois loitan. O que sí que é unha pena que este o Pontevedra é o
Eu compro aquí nesta categoría, a verdade. Son equipos Sí, que pero deberían estar un pouco máis arriba. xa faremos Mínimo en prediccións. primeira federación. Xa faremos Eu creo- prediccións, eu pero creo que sí. Pontevedra ten un equipo tocho. E bueno, eu Coruxo e o Bergantiños eu creo que moi ben, a verdade. O sea, moi meritorios. Sí, Realmente estar aí competindo. este fin de flipades Sí. que remontada do Es- Coruxo que claro. marcou un gol de medio campo, Sí, gañando fora. Que o campo do Llanera é unha ratonera. Sí, ratoeira, jode. Eso é A verdade que sí. complicado. E o segundo gol espectacular. Sí, aínda que o Premio porteiro Puskas. traga un pouco o porteiro. 36 minutos nos di Darío, hai que andar, hai que andar. Que agilizar. Porque este primeiro podcast queremos que sexa un pouco máis cativeiro. Correcto. Que, sí. Estamos falando un pouco de todo. Un Algún... pouco de todo, un pouco de nada. Sí, De nada, a verdade que sí. todo de nada. Imos que é unha categoría que nos encanta. Sí. A terceira ref, a nosa categoría, penso eu. Repasamos resultados ou para eso está a Futgal, que decides? Ou Repasamos. Repasamos, vale. Valadares 0, Viveiro 0, Barbadas 2, Betanzos 0, Boiro 0, Alondras 0, Mimacantos 0, Gran Peña 0, Estradense 1, Ude Ourense 3, Polvorín 2, Vilalonga 2, Sarriana 3, hai que falar da Sarriana, os apausenos a cámara outra vez. Arousa 0, Noia 2, Arteixo 0, Villalbés 2 e Somozas 0, Silva 1. Poucos marcan ambos, Sí, sí. Tamén cando marcan ambos, marcan, Sí, 3-2, sí. 2-3. Sí, Era, sí. esa está. Eso está. Sí, señor. Pois... Por esta categoría eu falarei do Estradense, que é o que me toca un pouco. A xente na estrada está totalmente... E o da Sarriana. Aquí temos a Riana Estradense, os dous liderando a terceira. Pois sí, tío, aparte con pleno de vitorias os dous. Joder. A verdade que moi ben. E na estrada non se contaba, o sea, fixos un equipo para competir a estar arriba, pero como todos os anos. Van 3 xornadas. Correcto, pero Oye. que, o sea, Sí, está moi ben. está moi ben, non? Aparte, ao final tampouco eres un dos grandes da categoría, sabes? A Sarriana sí que penso que o seu Sarriana, proxecto eu é creo que para dar os A saltos. Sarriana, primeiro, todos a rivela o domingo, todos a rivela o domingo, que xogamos contra o Boiro. Boiro. Aí está o Boiro. Aquí paz. Eu creo que a Sarriana ten un plantillón. O sea, Sí. ten un entrenadorazo como Jaime. O Gallá, sexa o ano. Hai que saber tamén que en Sarria gustanos moito pechear, que tivo que ser a terceira ou a cuarta ou hasta esa terceira, pero sí que vexo Europa o como clan ojalá. Ojalá. O clan argentino sigue funcionando, mantivo a columna vertebral, a maiores traes a Alex Millán, a Santi Gegunde, Santi. a Yannick, que é un centralazo, Vilela, que bueno, ten a nariz rota, que rompeu contra o Valadares, pero que a primeira parte contra o Valadares foi de 10. Eu creo que sí, que a Sarriana pode pelexar. E tamén hai un xogador que quero ver, que non sei se coñecedes, Azael García, ti sí, Sí. que estivo na canteira de Lugo, foi para Valencia cun contrato profesional incluso, e volveu aquí, estivo ano pasado no Pontevedra, non xogou moito, este ano regresa un pouco á zona de Lugo, vai para Sarria. Quero ver a ese rapaz porque falaban moi ben del. Eu non o vin porque o día ante o Valadares acababa de chegar, non era nin oficial a fichaxe, pero sí que xa estivo co equipo, estivo ben, non sei, eu creo que pode ser outro punto de calidad nunha zona de ataque da Sarriana que ten moita metralla, con un Diago Rey que está excelente na posición de 10, Histórico Diago Rey, con Boedo por banda, que a outra banda Alex Millán. Boedo. É moi bo equipo, a verdade. Joder. Pasa que tamén hai nivel, competencia. Sí, porque este ano en terceira O que vos digo, O ascenso vai estar moi hai caro. moito nivel. a semana que ven predecimos terceira, parece vos? Sí. Pode estar ben. Que vos iba a decir? Outros equipos que tamén o están petando, aparte de Silva, Estradense, hai equipazos como Racing Vilalbés, Ude Ourense. Como vedes aí esos equipos? Cuidado. Eses dous equipos deberían ser os Punteiros. punteiros, primeiro e segundo. Debería ser outro punteiro tamén. Ai, sí, é que temos Non sei que opináis, eu creo que hai outro punteiro. un que todos contaban con él, pero de momento é que non marcou. Está rezagado. Nin un só gol. Non Debía marcou. estar aí. Xa sabedes de quen estamos falando. Non marcou un gol. Pero bueno, eu creo que o sea, O Arousa. isto vai dar moitas voltas, porque miras as tres posicións de abaixo
É que non E ten non é, sentido. non ten sentido, Poderían ir sabes? primeiro, segundo e terceiro. É que son tres equipazos que están os tres acapando, a ver, vantes partidos, sabes? Non imos dar moitas pistas das nosas prediccións, pero penso que van ir para arriba, non? Eu penso que sí, penso que, por exemplo, os Traden, sabes, a xente está moi contenta, pero que vai ir para baixo, sería o normal, sabes? Unha tempada tranquila. Eu estaría teño ben. un equipo de tapao que eu creo que o pode facer moi ben. Queres gardalo para a semana que ven? Gardo para a semana. Sí. Vale, Gardo para a semana. gardámolo para a semana que ven, pues creando hype. Eu teño outro logo. Sí, Pa semana que ven, tío, eu teño tamén. un que vai pechear moitísimo. A sociedade, no. Bueno. Paramos xa ca terceira, pasamos agora a preferente porque senón vais a noso tempo aínda temos cousas bonitas que Liga bonita esta tamén de preferente, está bonita. Sí, e tanto que sí. Preferente. E tanto que sí, Vieito. Queres repasar ti os resultados? Bueno, pois sí. Sofán 1, Miño 3, Mugardos 0, Oval 0, Ribadeo 0, Ribeira 3, Lalín 1, Negreira 1, Dubra 1, Santirso 0, Pallosaco 2, Pol 0, Montañaros 5, Escairón 0, Arzúa 0, Sigüeiro 1, Lemos 1, Ordes 1. E os da zona da Arzúa que... Pois como vedes o equipo aquí en preferente? Bueno, pois xa rodaba fría despois de... Despois de varios anos en terceira Despois de aguantando ben. varios anos con Toldos Gómez aí. Bueno, aguantando ben. Sí, señor. Estiveron en terceira ben. Este ano Foi así un pouco. Tuveron algún ano moi teñen bo bo equipo, un equipo para manterse incluso. Houbo anos moi bons. Sí, sí. Joder, o primeiro ano Sí, recordo, sí. que foron o queixo mecánico. O queixo mecánico. O histórico bautizado por nós como queixo mecánico e aí están, E aquí nesta liga hai equipos tamén potentes. sí, O Lalín, que o opinas do teu Lalín. Lalín, que volve a preferente? Equipazo. Sí, sí. Pero levaba anos en primeira xa, non? Moitos. Sí, con novos equipos. Sí. Eu creo que as prediccións tamén para a semana que ven. Falaremos de aí, sen dúbida. Eu creo que houve unha figura no grupo 1 indiscutible que foi o porteiro do Lemos. Efectivamente, hai que falar do que pasou este finde porque Pablo Losada marcou un gol épico no último minuto empatando o partido, ca cabeza, ca testa, fenómeno Pablo Losada. Non sei, a min falaron moi ben del, colegas aí da zona de Lemos, e xerme que era moi bo porteiro. Ele estivo na canteira do Depor, estivo tamén no Lugo, estivo incluso en juvenil do Depor. É un rapaz de Monforte que está xogando no equipo da súa vila. Que ten gol a pesar de ser porteiro. E ten gol. E ten gol. Que Ten fenómeno, Pablo Losada. Creo joder. que Joder. o novo Aranzubía, diríades. Cuidado, E empatou o partido aí no último minuto. Que épico. É que estas cousas só pasan no fútbol galego. Que recordades algún porteiro de galego que marcase gol así? É que eu non... Aranzubía. O máis galego é Aranzubía. Acórdome unha de... Creo que fora Juan... Non fora con Lugo. Juan Carlos. O gol de Juan Carlos. Marcaron un golazo Histórico. desde... Ese gol... Desde a súa casa. Sí, señor. Amigos meus que estaban no campo dixeron que Como nos olvidamos deso? tardaron en celebralo porque non o creían, o sea, Aparte, foron algo. desde a área casi. Unha cousa foi así. desde un pouco máis desde atrás o do medio campo. campo, o sea, 60-70 metros. Uh-huh. Que animalada. A mí non me chega. Non me chega. Eu tampouco. Bueno, queredes pasamos a... Bueno, neste grupo que tamén está o Atlético Montañeros arrasando. Había que falar deso porque teñen aí un bo dianteiro de nome Pap Gay. Leva Creo que se pronuncia así porque 5 goles, non? é como de Sevilla, non? Pap Gay. Ah, non, ese é Galle, Güelle. Claro, este é Galle. É dicir, Pap Galle. No, perdón. Pape Galle. Pape Gallo. Pape Galle. Pois Pape Pape Galle... Non que nos diga, non? Oye, Sí, Pape Galle mellor. como invitado porque pode estar guapísimo, porque o tipo é unha bestia parda. Aquí sí que se pon a reventar micros. O que pasa é que é moi pequeno este setup, mas de cabo, tipo. No, pero Unha é un unha touro. pena que fora o Escairón recién ascendido, tamén de cerca. Que bueno, a situación Que lles pasa? recién ascendido a unha Escairón a unha vila pequena. Sí, o Pol así igual, que o Pol creo tamén. que- O Pol de Lino, que ten... O Pol de Don Lino Rodríguez, Aí pasta Aí, con tú, neno. ese campo, un dos mellores campos de Galicia, Sí, podría ser en decir. Pol, que é unha vila pequena. E ca mellor pantalla, seguro. Porque a zona de Lugo ten bons campos. Sí. Sí. Sí que ten, porque mira, vou moito por ali a traballar, tío, en aldeas hai aldeas que viven 10 personas e teñen ali un campo de erva. Que o mellor están vellos tal, pero ves que eran campos con gradas vos, Berres así. está en Lugo. Tal Como cual. É a que sí, Sociedade o rollo Deportiva de campo de Berres. Berres, en Lugo hai moito, sí que é certo, sí. Como a Sociedade Deportiva O Oral. Ribadeo, Luis o Pallín. campo do Hostia, pero Ribadeo. o Al era un campo, era un equipo, hostia, bueno, eu cando era chaval estaba en división de honor, nacional, ahora, en categoría. Cando eras chaval, falas como se tiveses Fai 33 anos, E macho. o ano pasado, histórico ascenso á primeira futbol. Con victoria a semana pasada. 3-1. Falaremos de iso despois. Éramos irmãos, non eran do Val os irmãos, estes que estaban no Racing. Como era?
Sí, Os irmáns sí, Reyes, os Trilli. irmáns Reyes. Os Trilli. Ok, bueno, a ver, vamos con un preferente grupo 2. Sí. Habrá Como que queiras. sur. Perfecto. Unha anécdota aquí do grupo 1. O Dubra. Ui, Ah, o sí, Dubra, sí, hai que certo. comentar o Dubra. O Dubra é un Quen Dubra. adestra o Dubra? O Dubra é un equipo así, xa. Un equipo... Da igual gan adestre, que sí, que con máis razón, pero que xa... É que eu se che digo que o Dubra quedou 1-0 nas 3 primeiras xornadas. Digoche, quen adestra o Dubra? Ti tesme que decir que Bardanca, Javi Bardanca, que si non? histórico Quen si non? Bardanca. Buah, Bardanca. Pero que xa sempre foi un pouco, sí, eu creo que cando estaba Roberto Baleato Sí. do mesmo perfil Mesmo- futbolístico, mesma- do mesmo perfil, Sí. Son o mesmo estilo, é non verdad. sei, Cholistas. Non sei como chamar, ya. Cholistas. Fútbol, choli, No, bueno. antifútbol no. No, Son cholistas. resultadistas. Resultadistas. Antifútbol. O que pasa é que son, non sei. A ver, tamén son entrenadores que son para certos equipos. Sí. Sabes, eu que sei, o mellor o Bardanca se pos na, eu que sei. No Arousa, Por o mellor exemplo, levaba xa un punto. O mellor sí. Ou Un punto nove. levaba seguro. Un Ou punto nove. levaba seguro. Pero non sei. Son para certos equipos que se adaptan ben. Por exemplo, no Silva estuvo, joder, o Silva xa é un equipo que é eso, sabes? Ao final, despois de tantos anos con Bardanca ali. Que o Silva adaptouse arrancou de ben. maravilla este ano, e non está Barranca xa. É certo. Pero sí igual, que, igual por eso. pero porque deu un cambio de estilo polos xogadores que ten. Sí, sí. É moi importante. A ver, eu creo que tamén como entrenador, ostras, ter solo unha maneira de xogar, eu eso non sei, pareceme Bueno, vos que sabes. si é o que che sabe, o que che resulta. Sodes os dous adestradores, non? Vos Sí, tedes bueno, un pero- libreto amplio. Mou é guardiolista, ti eres máis tamén guardiolista, non? Eu son giraldista agora. Giraldista, De Claudio Mola, Giraldo. mola. Eu tamén. Tedes un aire. Eu tamén. Tedes un aire. O peinado, estou no deixando, Bueno. Giraldo. Fomos ali outro día ao peluquero con foto de Giraldo e dije, Poma así. Pero Incluso de Guardiola tamén. Guardiola tamén. Joder, De feito- os meus entrenadores somos calvos, tío. É Non sei que atractivo, esperas. é atractivo. Correcto. Quizás é máis atractivo, que é máis atractivo, Giraldez ou Guardiola? Eu diría Guardiola. Guardiola. Sí, A Bien, pesar de que Vieito, sen Pero dúbida. sí, home, Vieito non estaba contando xa que Giraldo está como os morros moi anchos, tío. Claudio, se estás vendo isto, estás invitado a vir aquí. Que por certo, teño un colega que estaba, bueno, fixe as prácticas ali no Porriño Industrial cando xogaba, cando era Claudio, xogador de Como fútbol. está o porriño? E o tío tiña 37 anos ou 38, estaba en preferente, creo que ganaron con 13 puntos e baixaron. Pero era o único que xogaba fútbol, Claro. unha clase. Que sabía que o balón era Ca perna colgando ali no medio. Claro, é que xogou no Madrid, que girar, non? No Filial de Madrid, Madrid. no filial de Madrid. Sí. Joder. Bueno, pasamos precisamente a preferente grupo 2. Este ano cambiaron o nome, non? Ahora é grupo 2, grupo 1. Antes era norte, sur. Eu non sei se foi este ano ou o ano pasado, Sí, a verdade. creo que Non será sei. un par de anos. Non o sei, bueno, temos resultados: Culturaleas 1, Porriño 2, cuidado co Porriño de Giraldez, Arnoia 3, Beluso 1, Umia 0, Céltiga 3, Cambados 2, Centet 1, Rápido de Bouzas 0, Porto Novo 6. Perdonad a mi ignorancia, porque isto de Centes Academy, isto que fixo este equipo? Isto Bueno. está mal, está mal. Non ten mala pinta, que é un equipo Este. que podemos informar máis que porque seguimos con Non Vale Fuera, seguimos en Instagram e teñen boas redes sociais. Entón eu confío no equipo así Pero Con ese nome tes que ter. Que nos Pues, conten a súa historia. Sí, é certo, Claro. Que veñan. Porque este equipo non é, parece que unha academy en Galicia non é moi habitual, non? Non sei, parece A verdade é que non. Parece que son do Jallo. Son anglosaxóns, non? Como Charlie Patiño. Son como Charlie Patiño. Como Charlie Patiño. Dese estilo. Por certo, Charlie Patiño podes falar algo del tamén. Sí, Charlie non está Patiño, sonando nada, esta mañá un seguidor respondeunos a unha historia e díxome, referíndose a min, tes un aire a Charlie Patiño. Pois igual non vai moi O mellor é por, sabes? Sí que tes pintas así de modernete, tío. De anglosajón tamén, incluso. Guapete calidoso, dixenlle, guapete calidoso e anglosaxón. E dixo, de guapete hai que discutir. Bueno, vale. É con poucos minutos. Sí. Moaña 3, Pontevedra B 0, Choco 0, Barco 1, Atios 0, Atlántida Matamá 2 e Berín 1, Juvenil Hai Pontevedra. opinades do Maña, pensades que Aspas se vai retirar no Maña algún día? Estaría Espero que sí, Aspas ¿no? con 43 Molaría, anos se retirar aí no Maña en Sí. terceira división, o sea. Molaría. Molaría moito, tío. Sí, sí. Pero Solo a que se min retirou. Podría ser, non? sí. Podría ser, joder. Aí Mola, que se vai. sentara con Aitor Aspas. Aitor Aspas agora onde estaba? Porque marchou para un equipo É máis... que volva Jonathan. Tamén. O sea, para acabar de rematar. Outro irmão que ten que non xogaba. Jonathan Aspas, Exacto, Xa de os fillos tamén. o outro irmão, teño entendido que lle molaba o tema da party, da festa, de... A Jonathan. No, A no, min, no. ao irmão... O que non xoga. Sí, ao que non xoga. Casualmente. É como o dos Gasol, non sabes? Hai tres irmãos, un non sabe moi ben quen é, pero é igual. É o máis listo, seguro.
Seguro, non ten nin que ir a entrenar, seguro que ten un cochazo como os outros. 100%. E nada. Aquí o que temos que falar é do Rápido de Bouzas tamén, que é moi triste. Un histórico da nosa terceira como Rápido que estivo en segunda B. Empezou fatal na preferente, pero fatal estamos falando de... Bueno, sabemos o que pasou. Máis de 5 goles por partido encaixados. É tremendo. En 3 partidos, 17 goles en contra. Pero que pasa aí? Que pasa en Bouzas? Bouzas tivo moitos problemas, non? Non sei se estades enterados de... Pero leva anos xa. Cambiou totalmente o equipo, non tiña cartos para pagar, non? Algo así. Darío, ti estás enterado ou tampouco? Non, Darío tampouco. Pensabas que puido ser a fichaxe de Cellerino que estaba por encima das súas posibilidades. Celerino, cuidado, Isto levou a fundir o equipo. Gastón Cellerino Ostras, este ano pode marcar goles. Agora cando ficharon o Celta, Fuá. botamos as mans á cabeza. Cando vimos xogar máis. E mira que é boísimo, pero claro. Marcar, mira, o tío Viñera cando ficharon o Celta, o sea, o único que 2006, mira del por aí, era un golazo por aí, un golazo de chilena que marcara ali en Uruguai, pues, escandaloso. Pois foi a súa carta de presentación en Vigo. Podemos traelo tamén a Celerino. O vídeo ese Molaba. É que Molaba, Celerino tamén Celerino. síguenos por redes, é bastante majo, parece. Penso que podría dar xogo, Tiene que estar nas quinielas da próxima Copa América. Sí. Joder, eu levado, ele é argentino. Ahora que non está Luis Suárez, é Claro, uruguayo, é uruguayo, sí. creo que sí. Pensaba que era argentino. Ahora que non Celerino. está Lucho. Bueno, que vos parece se deixamos xa un pouco o tema das clases? Bueno, Celtic e Porriño empezaron xenial. Sí. Pero xa o comentaremos porque senón vais en noso tempo. Sí. Temos un espazo máis interactivo no que, bueno, Mou no futuro traerá o seu espazo tamén. Algo. Pero hoxe Eros Apizarlo, traenos Mou. preparado algo, non? Teñemos preparadas unhas cousiñas. Primeiro, vamos comentar resultados chamativos das categorías máis pequenas, da primeira, segunda e terceira futgal. A ver, Porque vale. tivemos Hai que empezar a traer veteranos. tivemos un 4-4 entre o Fisterra e o San Lorenzo. Gol de Adrián Macai de penalti, que vino por aí. A Residencia clavoulle 6 goles ao Lourenzá, Toma ya. importante, e o Tide 7-0 ao filial do Arenteiro. O Tide. O Tide. Tide con Y, De Tui. con Y. De Tui. Son de E por Tui, que sí. se chaman Tide con Y? Ah, pues ten todo o Pois, sentido. pois sí, pero non me acordo. Eu vino antes. Pero e miraron dixen, eso. Onde será este? Vale. Espera, tú, sí. O sea, Tide, chaval de Tide por algo, coño, pero non me acordo por Por el qué. Teide. Como polo Teide? Sí. O Teide está en Tui. A ver. No, bueno, 0-7 foi. 0-7. 0-7. Joder, o 0-7. filial do Alenteiro podería baixar a Marquitos a xogar ali e dar un... Joder, Marquitos Podía solo ser. gaña ya o Tide, Podía ser. Digo, o Orenteiro xuvenis en que categoría están? Sabemos. Non o sei. Nacional, pode ser. Non o sei, pero hai que ollo, Eu diría nacional. teño unha nova para vos, é que estiven falando con Mou a posibilidade de traer fútbol de División de Honor Juvenil. Porque Porque os mola. rapaces están nas redes, e, joder, Sí, porque merecen tamén ser E aparte, ter presenza. E aparte xogan. Sí. Xogan ben, algún, Carai. algún acabará como Hugo Matos. Se os ves a adestrar, Ou como nós. É un ritmo espectacular. Sí, Espectacular. Que adestren, que adestren. E logo temos na segunda futgal temos Atlético Vilariño 8, cuidado, non dos Irmãos Vilariño, ese está na Sarriana. Atlético Vilariño 8, Arrabaldo 2, é un resultado que a Melide vai molar. Trazo 0, Cire 11. A Melide dis como pobo, non? En plan, o pobo de Melide vai O molar. Cire de Melide. Porque o referiste a nós que nos vai molar. Ou... Cire de Melide. 0-11 foi. 0, 11. Vamos, o trazo... Eran vos os... O trazo... Eso, vamos a ver, o trazo non baixou o ano pasado, non entendeu. Baixou o Berres e o debería. Bandeira. O Berres e o Bandeira. E logo É verdade, claro, baixou o ano. Con todo o respeto ao trazo, pero un 0-11 non o podes encaixar, 11-0 É duro. 0-11, por encima da 0-11. túa cara, que fui que hubo pitidos da afición, en plan, mercenarios, 0-11. É un Cire sin Dani Cabo, recordemos. Recordémolo, ese tampouco Mou. é un Ese espazo. Mou. Sí, o Pero ano Mou pasado. leva moitos anos. Non sei como puido ser O posible. ano eso. pasado Vieito xoguei a Ah, primeira é volta. verdade, é certo, Sí, é certo. primeira volta. He de dicir que bueno, ano- xoguei. Eu o ano pasado tamén xoguei e chupamos un 7-4 contra un equipo de campo de terra aquí en Santiago, como era? O Campo Rapado. Campo Rapado non, era outro. Fátima. No, Recesende. Recesende, Ah. sí. 7-4. Bueno, Chupamos en 7 Santiago. goles na primeira parte. Así Foi que Sete goles tipo- na primeira parte. sí, e despois os remontamos. E como fixestes eso? Non me Como se acordo. fai? Non me acordo. Eu estaba por aí. Tiro banquillo, non? Claro. No. Marquei un golito. Equipo complicado, o Recesende. Sí, este ano está en segunda co Cire precisamente. E co Pino. E perdeu os dos partidos. Mira, xoguei unha vez Ecopino. Ecopino de Mou. Contra o Recesende, era o capitán, o que era o capitán do Estradense, Pablo Caraván. Caraván. Histórico.
Bo tipo Caraván. Sí, señor. Como, isto, Sí, é bo tipo. como Martín Vilar, acordaste cando entrevistamos a Martín Vilar? Acórdame. Joder, que grande. Outro bo tipo. Sí. E logo traigo un equipo da terceira futgal que me chamou moito a atención. E foi o SU FC. Ah, eso, hostia. Hai que investigar. Hai que ese. investigar. Cantas sus ten aí os sus? Varias, anotei así moitas sus, pero tampouco. Entre Pero 5 e 10. iba con varias sus, Sí. que xogou contra o Noalla e palmaron 7-0. Ui. Quen? O SU FC. Joder, Su. Pois mira, había que facer unha reportaxe do Su. Ainda non podaron celebrar o seu primeiro gol, parece. Imagino. Bueno, igual, sí. A mellor- Liga, Revisei Celebrarán que empezou agora. fijo que celebran os goles facendo de guerra. supoño, é que Si no, se non esa é como... É sí, de CR. Efectivamente é de CR. O Vaya mellor Dios. foi referencia. Joder. É como é Su Fútbol Club, Real Club... Su FC. Su FC. Madre Su mía. A mellor é dun primo de Cristiano que ten en Puxo Galicia. pasta, Cris, puxo pasta. Pode ser. Está como, joder, non sabedes o equipo este portugués, Vilaverdense, creo que é, comprou un magnate británico, e o tío xoga, puxo a xogar, ten 50 anos. O tío metes a xogar, fixo ficha a tomar polo cu, tío. Ah, Pero ser están- bom. Era Romario, algo parecido. Non está Pode xogando ser, Romario. Pero Romario pero sabe é xogar. Romario, este tipo non era nadie, como se fa. E bueno. E nesta sección tamén vos traigo un xogo. Imos co xogo. Imos. Un Divertido, xogo. divertido. medo me dá. Vas nos deixar en evidencia. Sí. Ao mellor. Bueno, É un... Que equipo son? cada un Chámase. Eu vou vos poñer na frente o equipo que va de ser cada un Ujú. e teredelo que intentar adiviñar facendo preguntas de sí ou non ao resto. Moi ben. Maravilla. Vale. Hai Maravilla. límite de preguntas ou non? Quen adiviñe primeiro gana, non? Quen adiviñe primeiro gana. Imos así, de feito, se eu adiviño, despois seguides competindo entre vos. Sí. Depende do tempo que tardemos. Bueno, xoder moi, sodes Voume expertos en levantar fútbol. pa- Eu vou galego. dicir un equipo, vou acertar a Cárgolo na primeira. frente. Con que sexa o su fútbol club. Son equipos de... Non dou pistas. Vale, Vale, vale. vale. Ui, eu, vale. A frente a mí, mira que me podes pedir aquí ou aquí. Ah, vale, pero eso é de un en un. É de Collo, un en un. tranquilo, collo yo. Cuidado que reflexe eso quando ver o nome. Non o mires, non vale mirar. Non vale furar. Non vale mirar. Non vale Ti bicho, mirar. Vou No. desactivar. Sí, sí, sí. é bo nome para a sección, non vale Había furar. que traer uns papeliños, é que aínda Non vale mirar. Este é o de Vieito. Sujeta tibia. Ah, sujetivo. Ah, sí. Aí está. Este é o de Vieito. Pensei que se pegaba. Vale, pois. Perfecto. Vale. Entonces, Ah, este podo Ah, mirar. vale, non fai falta telos, vale. Este é Claro, claro. o de Cabo. Vale, perfecto. A ver que vexa a cámara. vamos a comprar uns posits. Non o vin, non o vin. E agora non podo mirar, non? E este é o de Mou. Que se vexa na cámara, aquela cámara. Vale, perfecto. Sí. Bumo, non o adiviñas na puta vida. No, no, a verdade é que... O sea, foi por mí, non? Foi por mí. Foi por mí. Espero Pero que foron por orden. espero que o meu fose máis cativeiro. Bueno, va, pregúntate. Mano, xa unha pista. A ver, empezo preguntando logo, que empezo. Empeza ti. Dalle. Vale, son preguntas que só para responder con sí ou non, non? Entre os tres Ah, entre os respondremos tres. sí ou non. Vale, eu que sei. Está en terceira ref, o meu equipo. Sí. Sí. Está en terceira ref, Vieito. Vale. O meu está en terceira ref. No. Vale. Que sexa dinámico. O veña. meu está por debaixo da preferente. No. No, Entonces tampouco é tan. O meu é da provincia da Coruña. que boa pregunta. Sí, Sí, sí. O meu é da provincia de Ourense. Non. No. É de Lugo, cabrón. O meu milita na preferente. Sí, Sí. sí, sí, sí. Norte. Non acabei a pregunta, contestaste moi rápido. Atlético Arteixo. Perdeu xa este tipo. no, pero ti máis. sí que Pero non pode preguntar. Non se pode preguntar. Antes Eu ti. invento Ahora máis xa reglas a meu tiras. favor. Joder, eu pensei que podía mandar o triple. Vale, entón tírame un triple pregunta. No, pero non ti vale, podes non vale seguir preguntar. preguntando. Claro, eu foi porque me saúda. Vale, vale. Pensei Claro. que iba a acertar. Vale, é que eu non sei nada de momento. É da provincia de... No, é de preferente. Sí. Vale. Eu xe preguntaches. No, dixen ser de terceira. É broma. Preferente grupo 1. No. Se non é boi vaca. Vamos a ver. Ten camiseta a rayas. No, no, No. no. O meu é da provincia de Lugo. Sí. Carallo. O meu está entre os 10 primeiros. Boa pregunta. Espera, Mau. teño que mirar. Eu diría que sí. No. Merda, vale, no. Non vale mirar.
Hostia, pois... Non vale mirar. Non vale mirar. Vale, Vieito. Tócame a mí, non? Están entre os 10 primeiros. Sí, claro. Os teus, sí. Ui, ese claro... Creo que seré cal, Sí. Sí que o sabe. Sí, os No, para a sí, próxima, hai que esperar, ¿no? hai que esperar. Voume a tirar. O meu é o Lemos. Bueno. Bueno, había que tirala, porque ahora Vieito xa o sabe. Eu creo que Non xa sei se ganei sei, eu. pero... Non. Que di? Triple. Triple? Por ganí. No, porque sigue. porque perdemos turno. É o pero- primeiro que adivina. Di un, porque senón Vieito vai gañar. No, non podo dicir. Vieito vai fallar. Vai fallar. Non falla. Non falla, non, que é moi listo Pode este que rapaz. falle ou... Son da provincia de Pontevedra. No. Ves? O Dubra. No. Pero se non é terceira red. É verdad. Vale. Cuidado que vamos a reventar os micros, Esto pétalle moito a xente. Vale, vou dicir vou preguntar xa sei calé. No, Tardas moito. leva 6 goles en contra. No. No? Vale, como ahora entendo que vos xa non podes preguntar a siguiente. Pásase vos o turno ou non? Como? Eu cando ti digas, tócame a min despois. Pois logo eu tamén voume a tirar. Móllate, móllate. O Atlético Arnoia. Efectivamente. Qué cabrón. Cartera. Vale, e ahora adivina. O Silva. Sí. Efectivamente. E agora vou adivinar eu. O Dios. Escairón. No. Arriba de... Sí. O equipo de Pedro Díaz o Ribadeo. Vale. Que unha amarilla solo en 3 partidos, decepción. Ostras. Pedro Díaz está no Ribadeo este ano. Sí. Deixou o Castro. Pero Pedro Ribadeo. Díaz, un futbolista moi tarxeteado, moi amonestado. Sí, Un tipo pero- moi duro. O ano pasado 3 ciclos, Sí. 3 ou 4. Sí que foi un animal a Que non é broma. Estaba Non no é Castro. broma. De feito, puxéramos unha vez 15 amarillas, no? Joder. El dato de la jornada. Bueno. Hai que esforzarse. A mí o ano pasado sacaronme 13, Pero ti Eh, xa- fallei 5 partidos. En veteranos. Eu 5 non fun, así. Pero tú estás fatal. Eu creo que é Eu precisamente sou por un tipo eso. duro, tío. Nos Son veteranos, un central É contundente. certo que se complica un pouco a cousa en veteranos. A xente lea. Máis piques incluso. Pode ser, a ver, depende. Estás máis Nah, máis cascaos, piques eu creo que máis no. tristes. Pagáis as frustracións de vida. Exacto. Pero sí que hai, pero sí que creo que os piques son jodidos, porque claro, aí chegas tarde e tal, despois lá te choues, me cago en Dios que me non teño que ir traballar, que fas, loco. Machotes. Esas cousas, pero sí que hai. É moito machito. Nos o primeiro ano, sobre todo, tíamos aí un par de tipos polémicos no equipo, e tíamos enganchada casi todos os partidos. Ti non és polémico. No, eu non. Pero 13 tarxetas. 3 tarxetas, eu son contundente, non Faltas polémico. tácticas. Claro, Se eu- chama. casi todos moi limpios, Solo hubo un par de agresións, o resto todos agarrados. Dime bien. E agora imos con outra parte na que vos seredes os principais partícipes, Vos. que serán a parte de preguntas vosas, Da que nos audiencia. fagades nos comentarios de YouTube, nos comentarios de Spotify, en Twitter ou en Instagram. Co hashtag podcastnvf. En Twitter co hashtag Esto é novo, isto é novo. Teme, que teme. Oye, cuidado, hashtag. No, Cancelo, o noso cancelo. o noso CM puxo o cancelo podcast NVF, deixades preguntas. Yo cancelo. Vaya fenómeno. Cancelo podcast NVF. O noso CM de Twitter. Tenemos un CM. Xenio. É que non sei, isto Tenemos xa un unha CM que plantilla. es una maravilla. Sí, sí, que sí. para los balones sentado en una silla. Está durando moito, a plantilla non vale furar, parece. Joder, o Fara Madrid. casi isto. Parece o Parece Inditex. Atlético de 2014. É Dani Cabo, Amancio Ortega de Melide. Sí. Arda Chelsea, Turán, con 60 Arda xogadores. Turán. Sobre todo polas nóminas que nos reparte aquí o colega. Bueno, Bueno. preguntas a audiencia, non? Primeira pregunta. Fusti 92. Credes que o problema defensivo do Celta é individual ou colectivo? Eu, Queres- para min, individual. Sinala, por favor. Sin máis dilación. Sin nada. Sinala con dilación. Sinalo, Cervi, Luca de la Torre, Iván Villar, Kevin, Vaya cera. Está Pouco ben máis. tirado, Pero se non están xogando. Pero por eso. Por eso iba ben ao equipo. O ano pasado iba mal. No, pero os problemas defensivos. Claro, Luca de la Torre, Cervi, É Kevin, que a Iván Luca de la Villar, Torre falta Unai Núñez. físico.
Pero A mí non me gusta Ti crees nada. que tumbas a Luca de la Torre nun 1 pa 1? Eu creo que segurísimo. eu coincido. Ti tamén. Ti tumbas a Luca de la Eu Torre. contra un león que Claro, claro. A que animal te baixaría? Que crees que cale o máximo de animal que pode matar Luca de la Torre? Ahora en serio. Eu creo que Luca de la Torre con Que unha cucaracha grande que se lle complica un pouco. Que se lle complica. Que Luca come de la pulpo. Torre ten moi pouca forza. Luca de la Torre non ten media hostia, Luca de la Torre. Luca de la Torre non entende o galego, non? Come pulpo, pero non entende. Está... Espero que non. You are a good player, But, Luca. but Kevin pode escoitar isto e pasarlo a Luca de la Torre. No, mira, con Kevin subtítulos en traducido inglés. incluso. Luca de la Torre ten hasta xaneiro Como se di en para inglés? responder Non isto. ten media hostia en inglés. He has no media Mide. middle host. Middle touch. Bueno. No, a ver, ahora fora coña. Seguro que Puntillas, sí que hai individual o problema. Celta por eso, porque hai xogadores, ahora non tanto, sobre todo o ano pasado, había xogadores no campo que para min baixaban o nivel. E exemplos eran estes, sabes? Que despois, joder, está moi ben, tío, Kevin ou Iván Villar, por exemplo, son xente da casa e tal. Vale, agora eu creo que non poden ser titulares do equipo de primeira. Si non, pois o equipo vai estar abaixo. Nin suplentes. Posiblemente Pero eu creo que o problema do Celta é individual, pero é individual porque algúns deses xogadores, exemplo de Cervi, que non xogan é que se lles abriu a porta para que marcharan, estaban ocupando unha masa salarial moi tocha que che permitiría traer un terceiro, cuarto central Que bueno, de A garantías. culpa non é deles. Correcto, é de que era o que iba- os firma. Era o que iba a dicir eu. E os que lles dan eses Estou contratos. dicindo que é un problema individual, pero a culpa non é dos xogadores. O sea, de feito, son xogadores que son profesionales, e cando xogan ben. Efectivamente. Non dá, eu para mí non dan para máis. Pero é xente que, sabes, que non está, eu sei. Eu de feito, Non é peor existo nin cousas destas. Cervi, eu creo que é un xogador útil. Podería, sí. A ver, útiles, eu creo que poden Home, ser todos. é un Agora, tío- non pode eu- ter moito protagonismo. Eu vinlle meterlle a bota na cabeza a algún xogador, así que para min é útil. E como futbolista que te definan como un xogador útil ten que ser duro, non? Voluntarioso. Machete Cervi, como Como lle dice, chamaba no, TQHT. Este é moi simpático. Dice, Sí. Fai vestuario. É outro dar vos, de cando non vales pa nada. Fai vestuario. Bueno, imos ca seguinte Que de non- Hypermotion Haribo Non imos Fabs responder a isto. ao ascenso preferente terceira federación. Diremos no seguinte podcast. No seguinte podcast. Adrián BS _8, credes que Saqués vai confiar en Lolo Escobar a pesar dos malos resultados? Vai Gadaña. depender de como se levante. Gadaña Saqués. Nin que saques, o sabes. O home da Gadaña. Gadaña. Se saques, Buah. non se pode A contestar ver, isto. Tino Saqués. Saqués é un home que votou a un entrenador que levaba o equipo como o mellor visitante da primeira federación ás 4 da mañá. ¿No? A A Munitis. Pedro Munitis. Pobre Ás 4 da mañá. E a partir de aí, Sempre será o meu soño ver a Munitis dirixindo con Figic Xa, de sí, segundo. sí. De segundo ademais, sabes? Munitis aí pequeno de mandando E Fix subindo os hombros do Munique. Ves, Munique dan indicacións, é horrible. nos entrenos, tío, en plan, cando Ahora, Luis bueno. Enrique iba co andamio, Claro, pois o andamio de Munitis se acosta. Sí, Pois sí, bueno, non sabemos o que vai Saca pasar puntas. con Lolo Escobar, de momento non lle vai moi ben ao Lugo, esperemos que lle dé hasta o San Froilán como máximo, non, como mínimo. No, podemos facer unha idea do que pode pasar, non? Se siguen os malos resultados Hai que tirar. van a votar, pero Sí. Bueno, é unha derrota que lle sente mal o concierto dese día a Tino Saqués e... sí. Unha Eso victoria é verdade. axustada pode ser tamén desencadenar. sí. Sí, a verdade. Sí, sí, sí. Eu dicía a veces que lle faltaba a Tino Saqués votar a un entrenador sin empezar a temporada. Todos andará. Todos andará, Falouse. Se ten pasado. Bueno, Bueno, xa vamos cas de Instagram. Miki PV, porra, resultado e clasificación de equipos galegos da primeira e da segunda división. xa tes, Miki. Xa tes. Xa tes. Adiantamos. Pero porra, Bueno, resultado que se refira desta semana, Claro, supoño, imagino. por Pero Ah, e porra con- da e semana sabe- que ven podemos facer e sabemos- o Celta o xoves contra o teu Atlético de Madrid. Veña, iba a dicir contra quen xoga entre semana, hoxe empeza. Xoves. empeza hoxe a xornada. É dicir, o Celta xoga o xoves contra o Atlético. Bueno, a xornada se empezou porque xa xogaron a semana pasada. Empezou xa, levamos unha hora de xornada. Hai non? problemas de fantasy aí, sabes? Levamos unha hora A mí de me xornada. Vamos volvemos unha hora de negativo, xornada. se está xogando. Eu creo que o Celta, por moito que che pese cabo, Sí. lle vai ganar o Atlético de Madrid porque o domingo derbi madrileño. Canto van quedar entón? Sen Eu digo 2-1. Xogan en Baleidos. Sí, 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 sí. Eu digo 2-2.
Eu creo que vai ser o mítico típico partido Celta que merece ganar, pero que Que picheo ao final. é típico partido Atlético que non merece ganar. Pero... 0-2. 0-2, doblete de... Un de Julián e outro de Sorlot. Sí, Julián, que a ver se marca. A ver se xoga. Cabo sempre. Resultados. Galegos. Deixade de meter coitel. Eu digo 1-0. Vale. O Depor é o Ferrol. Non sei contra quen xoga. Eu o segundo non sei tampouco. É que non sei, non, joder, porque o fin de nos estamos Facemos preparando. Facemos unha consulta rápida. Xogan os dous fora de casa, imagino, así que vai ser difícil. Veña, A ver, unha consulta isto tranquilos, rápida, isto... Juan Fútbol. Mentres imos falar de Miki PV, que falla a pregunta, un fenómeno Miki. Pois mira, xornada 7. Albacete Deportivo. Hostia, xusto Albacete. Venres, 8:30. Buah, Albacete ben... Viene de meterlle un palizón ao Ferrol. No, Acabaron, Carlos sí, Ao Belmonte. Racing Ferrol, Pero perdón. acabaron os goles xa, Albacete. 4-1 no Belmonte, digo. A ver, 2-4-1 consecutivos. vale, venga. Eu digo Nos esperamos. Vale, vale. Acordarémonos deste momento. 2-1. 2-1 para o Albacete. Joder, macho, que Eu celtista. vou cambiar aquí o discurso. Sí, eu tamén. Sin dúbida. Rápido, rápido. 0-2. 0-1. No, 1-2. 1-2. E logo o Racing. Acordou, chico, que marcar un gol. Sí. Home, co de por portería 0, a ver, no Belmonte complicado. E E o Racing. logo o Racing de Ferrol vai a xogar a Córdoba. Uf. Campo jodido. Campo Pero moi está en horas moi baixas o Córdoba. jodido. Sí. Ah, O Córdoba. Córdoba Teñen ten a Marvin 2 de central. puntos, é o xusto que marca o descenso con 5 puntos. Libra, o sea, é o primeiro que libra. Veña, va, vamos rápido. Porra con aí, esto. veña. Empate a uns. 0-1. Vitoria do Racing, a primeira. 3-0. Pero, vale, 0-1-2 tamén, como Depor. O sea, ti o No, o uno. Atlético de Madrid No, un e dos. despois o resto, non? 1-2. Hostia, que Bogal é teu primo, claro. Estaba pensando que estive. Ese sí Non que- ten nada que ver ese comigo sí que ese é primo primo. de verdade. Vale, vamos con Varo CD. Varo CD, top 3 xogadores galegos históricos e actuais. Uf, isto dá pa Como imos de tempo, Darío? Históricos e Imos actuais. todo correcto. Hai que ir... Hai que dar cañita. Sí, Vale, hai que dar va. cañita, levamos Sí. tempo. Vale, top 3 xogadores galegos históricos e actuais. Veña, empezo eu. Luis Suárez Miramontes, que non o vin xogar, pero malo de todo non Non debía ser, se non gañou o debía Balón ser. de Ouro. Vou meter a Iago Aspas, vale polas dúas. Sí. E a Lucas Pérez. A Lucas No. Pérez. A Lucas Vázquez. Vou meter a Fran. É que, Que eu meto a Fran. Sí, Vou sí, meter a Fran. é que tedes que meter a Lucas Vázquez. Vou meter a Fran. No. Por moi tal que sexa, hai que Pero quen é meter Lucas Vázquez? Quen é Lucas un Vázquez? tipo que gañou absolutamente Joder, todo. Quen é Lucas Vázquez ao lado de Fran? Que eu non son defensor de Lucas Vázquez, non me mires así. Dos actuais, Lucas Vázquez, Joselu Hostia, e José. Iago Aspas. É que claro. Pero Aspas xa é un Eu non grande vou- que foi historia, xa o dixen historia. Logo pero- metemos, eu meto a Lucas Pérez por... Lucas, senón- veña, va. Bueno. Ou Mella antes, Uf, é que Mella... Nacionalizado. Mellita, Más fácil, cuida. eh. Mellita... Nacionalizado. Eu meto a Brais Méndez seguro. Ah, bueno, claro. Seguro. É que hai moito bo Brais xogador. Méndez, a Iago E e... a Joselu, tío. Aí meter a Joselu. Pero José Lu está en Arabia. Está. Os que están en Arabia non contan, porque se non metía a Gabri Veiga. A que non vos acordabades de Gabri. No. Que futbolista. No, Yo metía... Como choran. Hugo Novoa. Hugo Novo, así. a la vez ahora, non? Sí. A Noel López, que está xogando. Por No, certo, nos hace unha promesa. outro día meteu... O gol contra o Celta B sí. é que Este celebrou todo o finde, deportivismo. o noso colega Luis Chacón marcoulle o Osasuna B. E Venga, gañou. vou meter Luis Chacón. Luis Chacón, Brais Méndez e Iago Aspas con 3 huevos. Históricos... Non Michel podes Sal- petar na mesa, Perdón. que reventamos os micros. Históricos Michel Salgado, Fran e Iago Aspas. Perfecto. Michel Salgado. Eu non me vou mollar, porque Históricos que vira eu, claro. imos con prisa e non o teño claro. Entón, Favoritos a quedar campeón de cada grupo da primeira Futgal? que vos parece Antela Fútbol Club? Pregunta. Que xoga na primeira Futgal? Temos que darlle rápido. De primeira Futgal. Eu diría de facelo o próximo día. Sí. Ben, De deixalo para o guai. próximo día e organizarnos Sí, mellor. porras. Sí, e aparte de primeira... Estudiamos un pouco, non? Tamén. Sí. Porque... No. Cabogal. Cabogal pregunta. Volveremos ver o Coruña con K na todopoderosa Primeira Federación o ano que ven. Nos van a ver volver. Decían. Eu creo que non. Vamos, xa o deixamos. Eu desmarco-me dese apelido. Non teño nada que ver. Eu creo que non. Familia directa, ademais. Eu creo que pode ser, pero que non. É do Celta, parece. Extrañaríame moito. Eu non vou contestar esa pregunta. Non, o Deportivo non vai baixar. Non creo. Ora é cando este corte, xusto este corte, descendo Depor e Que meto- non.
Vale. Vai ser un novo Bubumente 12 goles. Luis Macedo 89. Ve de saúde Ourense como serio candidato ao ascenso? O próximo día contestaremos, pero sí. Sí, eu Sí, creo que Sí, ¿no? sí, sí, sí. Penso que todos Pa min- estamos de acordo, ¿no? O segundo favorito. Non estás de acordo? E Maruquiño 89, que nos di. Maruquiño 89, pregunta, favoritos ao Está guapo ascenso ese nome. e o descenso de Está preferente. guapo, sí, Favoritos ao ascenso e máis descenso de preferente grupo 1. Non oímos Vai pa contestar semana. esta semana, vai pa semana. Máis de lo mismo. Así que con isto penso que está ben o podcast para empezar, que nos quentamos ao final, Sí, pim pum pum. foi hoxe, bueno, foi así un pouco cas presas, tal, un pouco o primeiro Sí, día. montamos o set, tal. Un pouco Darío ten que ter máis maudura. Decirnos, chavales, cortade aí, Cortade, porque- que nos sí, enrolamos bastante. Así que nada, esperamos que vos gustase, que fose do voso agrado e nada, traeremos invitados, traeremos xogos, traeremos un montón de ideas e cousas. Aquela cámara, Aquela. no, Esta aquela está apagada. Aquela está apagada. No, esta morreu. Sí, esa está ben. Hola. No, eso, que traeremos moitas cousas, que é un placer estar de volta, estamos moi contentos. É que poden propoñer cousas tamén, non? Sí, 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 exacto. Sí. necesitamos vos. Necesitamos. Ao final isto non vale furar, é unha cousa aberta, non? De Para todos, vos, un pouco. sí, Non para está- vos. Demasiado. Moi aberta, moi aberta. Historias, preguntas, o que sexa. Claro, E e nada. así nós traballamos menos tamén. E se sabedes de algún conocido que xoga no UFC, Sí, sí, eso estudiaremoslo, algo hai que facer. Unha reportaxe do... Sí, sí, joder, hai que facer cousas, facer. Sí, sí. Isto irá increscendo, sí. E nada. Para semana hai traemos empanadas, unhas botellas de viño, tal, pues. A mí pareceme Unha correcto. homenaxe a Sí. certo alcalde. Ademais, Para que Cabo deixe de buscar excusas cando lle preguntan cousas comprometidas. a que alcalde? De Nada, de que non estás actualizado. Bueno, de historia O que vai celebrar o ascenso a segunda ref. cal era a cámara esta? Vale, nada, quería despedirme cun mensaxe de forza de que va. Isto de broma. Quería despedirme pois dándovos as grazas aos tres, a Darío, a Fusti, a Zendán por este novo inicio, porque é a hostia, e deixar morrer non vale furar, era unha pena. Así que nada, seguiremos aquí ao pé do cañón, non? Habrá Sí, que... señor. E eso, todos os martes. Ás non sei se 8. subiremos isto martes. Todos os martes ás 8 da tarde. en directo, ás 8. Temos un podcast aí espectacular. En Spotify estamos e en YouTube. Primeiro podcast e despois Champions. Exacto. Efectivamente. Seguidnos en Ah. todas as nosas redes sociais. Dalle a like. Pola calle non. Molaría. Bueno. Se queren tamén. Se queren que tamén. queda guai como de, Sí, sabes? sí, Sí. Vanche empezar a pedir fotos. Nada, o dito, seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta. Sempre aquí, non? Sempre aquí. E moitas máis cousas, claro. Despois empezaremos tamén a ir aos campos, esas cousitas. Sí, de todo, de todo. Facer un poquinho de todo. Pero agora seguiremos nosotros. Sí, este sotiño, pero está cuco. Está ben, a verdade. Está Sí. bonito, Está chulo o sitio. Temos por aquí así un pouco Ah. de todo. Equipos do fútbol Certo. galego. Dádenos cousas, joder. Dádenos cousas. Xa vedes que temos por aquí cousas, que sei, camiseta do Hai Coiro, que do chegar. Calo, Do Viveiro, Mondoñedo, do bufanda do Mondoñedo. Mondoñedo, Petino Callobre. Top. Está de baloncesto, moi guai. Sí. Espectáculo. Trouxen de baloncesto Perfecto. para llenar máis. Así que nada. Está ben, Andamos está ben. faltos de cousas de fútbol, así que trae de... Xa iremos dando detalles nas redes sociais sobre o podcast, sobre todo, pero o dito. Como se despedía? Non vale furar. É que non me acordo que non Era estamos. algo así como, vémonos... Vémonos no próximo podcast De Non Vale Furar. Onde, como sempre, Seguiremos falando do fútbol. que máis nos gusta.